Esta autoestrada converterase no 2020 nunha das máis caras de todo o Estado. O Consello de Ministros autorizou o pasado venres un incremento do 2,65% desta peaxe. Deste xeito, dende 1 de xaneiro, o traxecto entre a Coruña e Vigo pasará a ter un custe de 16,85 euros, 45 céntimos máis que a toda agora. O Concello de Pontevedra aprobou esta mañá un enérxico rexeitamento a esta subida. A nós nos parece un agravio comparativo, máis neste contexto no que durante o ano que entra, 2020, se van a liberalizar diferentes autoestradas do Estado español e non entendemos por que sempre Galiza queda condenada a esa posición de aguante e resistencia. O malestar do goberno local trasladouse tamén á rúa. Son moitas as persoas que pagan cada día a peaxe entre Pontevedra e Vigo, un traxecto que pasará de custar 3,90 a 4 euros, un incremento que foi recibido así entre a cidadanía. Non é, digamos, de unha resposta lógica cando en outras zonas, como a parte do Mediterráneo, que xa, digamos, bueno, pues poden estar amortizadas, pero a nós non se nos está dando aos gallegos o mismo trato. Utilizar máis a nacional e deixar eso un pouco de lado, porque 4 euros é diñeiro. Porque si en outros sitios está bajando, porque aquí la suben. No, nos ven cara de ricos, yo creo que nos ven cara de ricos. La verdad es que me parece cara. Francamente sé que tenemos que mantener las instalaciones, pero hay unos agravios comparativos también bastante interesantes. Cruzar el puente de Rande, unos pagan, otros no, en fin, no lo veo yo. Así que bueno, a ver cómo lo solucionamos. Que son unos sinvergüenzas. Me parece muy mal. Unas las anulan, quitan el peaje y a otras lo suben. ¿Qué pasa? ¿Que los gallegos o de Madrid para arriba son de segunda categoría? Digo yo. Pues no, señor, non son de segunda categoría, son de primera igual que los demás. Audasa, pola súa banda, respondeu a estas críticas recordando que os novos prezos están moi por debaixo da media das autopistas do Estado. Pero o certo é que a partir do 1 de xaneiro, os usuarios que queiran circular pola autopista do Atlántico gastaránse máis nas peaxes que na propia gasolina.